As viaxes toman o protagonismo no Barbanza, as vacacións estivais pásanse fora da comarca en destinos próximos como as Canarias ou Baleares e un pouco máis afastados como Cabo Verde. O verán é época por excelencia das vacacións. Chegan moitos visitantes á comarca, pero tamén hai moita xente da zona que aproveita estas semanas de desconexión para facer as maletas e pasar as xornadas de descanso lonxe do Barbanza. A xente que se queda pola zona si pode coller vacacións en outra época do ano, pero se non, sí que viaxa. A xente que só ten opción a viaxar en verán, sí que viaxan no mes de xullo. Nótase que hai salida, si a xente necesita salir. Xullo é un mes no que comeza a haber movimento, pero os números son maiores aínda ao longo de todo agosto. E os destinos favoritos son as nosas islas, Cabo Verde, algo por Europa, pero, bueno, máis ben destinos de playa. As costas españolas, son así un pouco os destinos máis solicitados. Despois sí que hai xente que se vai a destinos máis lonxe, como poden ser Caribe ou Tailandia, pero, bueno, o máis solicitado normalmente é islas, é a Cabo Verde e, por exemplo, e as nosas costas. Cabo Verde colleu forza nos últimos tempos porque Meten vuelo directo desde Santiago, senón todo o ano desde o Porto, e sí que está en auge. En terreo español, sacando as illas, o máis solicitado é A zona de Valencia, Alicante e a parte de Málaga, iso suele ser as máis demandadas. En verán a xente xoven hai destinos que se solicitan, o mellor tiran un pouco máis a costa andaluza que a costa valenciana, pero sí que o solicitan os viaxes en península. Polo momento está a ser un bo verán de viaxes para as axencias que de seguro se alongarán tamén a setembro. A xente, por exemplo, que traballa en hostelería, que en verán non pode salir, collen os meses de setembro, primeiros de outubro, entón para nós sigue sendo unha fecha alta.